Ben, rapaces, que tal? O outro día, pois, bueno, deixinos aí falando un pouco de Aldous Huxley, xusto no último libro de Un feliz mundo novo, medio medio quedou sen batería o ordenador e non puiden seguir, non? Entón, pois, nesta segunda clase, pois, gustaría un pouco deixar ese tema introductorio no que quería que fixerades, non? Este tipo de textos, como de diario, para que mo mandarades o mail, un pouquiño este tipo de cousas, non? Entón, pois ia falar un pouquiño, non entrar en materia, que tampouco me interesa entrar moito dun xeito especial en materia, pero sí que iba a falar dunha cousa, non? De algo que ten que ver en principio a lingua galega a partir do 1975, que sabedes que é unha das cousas que supostamente iban entrar pro exame que íamos ter. Entón, simplemente quero falar e que quero reflexionar como mediante libros. Vou vos dar outra vez bibliografía, e desme algunha bibliografía si é máis adaptada a vos, outra pois é un pouco máis, bueno, a maioría da bibliografía é un pouco tendendo a non a corte elevado universitario, pero si unhas características que hai que ter uns coñecementos previos para poder entender algunhas cousas, pero creo que vos fixedes en varios conceptos, non? Conceptos os de sempre, non? Conceptos que vimos na clase, non? De o tipo de normalización, normativizar, conceptos de bilingüismo, diglosia, sustitución lingüística, asimilación lingüística, ese tipo todos de conceptos que son interesantes, non? Un pouco para debatir e para intercambiar opinión e que teñades un pouco máis de coñecemento, non? Pois para iso, bueno, traio aquí unha serie de libros, non? Que me resultan bastante interesantes, un pouco para que se tendes acceso a eles de algún xeito, buscando a bibliografía, por desgracia ahora non podedes sair ou estar tan confinados esta dificultade que temos, entón penso que sería interesante pois buscar este tipo de bibliografía. Xeralmente podese conseguir moitas veces en PDF, en ebook, incluso como que irades lelo nas tablets, da mellor forma e coas posibilidades. Sei que non todo o mundo ten posibilidades eh, para utilizar a rede, vale? Seino. Entón, claro, eso pode dificultar un pouquiño máis as tarefas, non? Pero sería interesante que algún dos compañeiros sexa solidario e se sabedes de alguén que non ten rede, por favor, que lle pasedes a información, vale? De algún xeito, para que eu a poida recibir. Dame igual recibila despois, durante este confinamento, cando sexa, pero é importante saber que traballachedes, vale? Entón, pois iso, o diario, pensade no diario, quero ese diario do que estades facendo todos os días, enviado o correo, podedelo enviar ao correo electrónico, tamén tendes a canal de YouTube ou a través da aula virtual, que é tamén onde coloco todos os vídeos por se queredes comentar algunha cousa. Entón, anxobea@edu.xunta.es. Por favor, enviademe aí os traballos, podelos faer a mau, podelos enviar en formato electrónico, como que irades. Recomendo vos que faelo a mau e mandalo en formato electrónico, pois é o que nos queda, porque evidentemente a forma de lelo ten que ser iso. E despois pois, reflexionaremos sobre todo iso, incluso veremos erros e comentaremos esos erros a través da canle, entón pois un pouquiño traballaremos todo iso, vale? Eso é o primeiro que vos quería contar. Entón, sobre sociolingüística, pois sobre a lingua, sobre características sociais, non, do galego a partir de 1935, xa sabedes que falamos evidentemente pois da Constitución do 78, que falamos tamén do Estatuto de Autonomía do 81 e que falamos tamén da Lei de Normalización Lingüística do ano 83, non? Todo iso, a partir desa época, pois bueno, comezou a entrar o galego sobre todo na escola, en todas as administracións públicas que antes non había. Entón, claro, a partir de aí,
creouse, podemos dicir, non foi que se creara un problema, non? Pero sí que empezou a haber un problema, non? Hai que dicilo con todas as palabras, non? Non estou dicindo eu que a entrada do galego no ensino sexa un problema, non, estou dicindo que iso creou un problema, para algunha xente é un problema, non? Os feitos me remito actuais, de forma de falar de algunha xente respecto ás linguas periféricas, non, tamén chamadas, non? Entón, pois é un pensamento que está aí, que temos que respetar, pero que temos que contraargumentar. Entón, pois esa contraargumentación basease en datos, eses datos témolos claros, concisos e directos. Entón, por iso vamos tratar de falar tamén destas cousas, non? Que me parece importante. Lingua A, lingua B, todo bilingüismo e todo iso. Entón, para falar disto e para contrastar isto, hai moitas lecturas. Elixín 4. Vale, elixín 4, cada unha ten un porqué. Ben, ten un porqué no sentido de que cada unha fala duns aspectos da lingua en varios lugares, non? Entón, uns falan dunha sociedade, dunha comunidade en xeral, outros falan en familia ou na escola, e un último que fala sendo transversal, non? Introducindo pois en múltiples lugares de traballo, ocio, múltiples espazos con diferentes tipos de persoas, non? Entón é interesante nese sentido. Por lo tanto, vou comezar falando polo básico, non? Para min, o básico de todo iso é como ser unha persoa plurilingüe na casa e na escola, non? Como poderíamos traballar iso. E creo que para iso pareceme interesante, non? Falar un pouquiño disto, non? Un libro dun alemán, vale? Elke Montanari, alemá italiana, entón, pois, podemos crecer nunha familia bilingüe, non? A educación plurilingüe en casa e a escola. O concepto de bilingüe é un concepto que neste caso collese dende outro punto de vista, non? Non é o concepto que temos aquí, non podemos observar o bilingüismo aquí como neste caso, vale? Hai as súas diferencias, non? Non é o bilingüismo castelán-galego, porque non podemos considerar bilingüismo neste territorio. Entón, xa falaremos un pouquiño máis adiante noutro libro que temos aquí, por que non se debe considerar iso bilingüismo. Por lo tanto, interesante libro para ver un pouquiño a educación plurilingüe en casa e na escola. Plurilingüe. Vamos centrarnos en plurilingüe, vale? Non en bilingüe. Xa sabedes, conceptos de bilingüismo social, individual, bilingüismo armónico, ningún dos tres existe, vale? Nin o bilingüismo individual. Despois explicarei o porqué. Partimos dunha premisa errada, sobre todo en territorios. Isto hai que enfrontalo ou deixalo en cada un dos territorios como está, vale? Entón, aquí, na nosa comunidade, bueno, no noso país, non podemos considerar ou ter o concepto de bilingüe como algo 100% correcto, vale? Esa é a apreciación que hai que facer. Bueno, pois, neste libro, pois, fala un pouquiño de todo iso, non? De que como conseguir que nenos aprendan varias linguas, que se sabe sobre os nenos que son bilingües. Dice que, bueno, que o bilingüismo pois retrasa un pouquiño o Alzheimer, entre outras cousas, favorece un pouquiño a conexión neuronal, bueno, hai cousas, estudos por aí que se di que é moi importante para retrasar enfermidades relacionadas ou neurodexenerativas, non? Que podemos dicir. Entón, por iso, é algo que sería interesante que reflexionarades sobre iso, non? Despois, pois, evidentemente, reflexiona no libro sobre
esa cousa, non? Cousas como tarda un neno bilingüe en falar máis tempo por ser bilingüe, que fago cando mistura os dous idiomas? Nada, simplemente está aprendendo esa lingua, está aprendendo esas palabras, é normal que as misture ata que entenda de verdade cales son eses conceptos. Ben, este é o primeiro libro, Crecer nunha familia bilingüe, non? Podemos dicir plurilingüe, millor, vámoslo deixar. O título distorsiona un pouco a realidade dentro da nosa comunidade. Pode valer para outras, pero na nosa é un pouco complicado. Ben, logo hai outro libro que me resulta interesante no sentido de que este vale para a escola e para a familia. Este vale para ver unha realidade social dentro de toda a comunidade que se titula Falar galego non veo por qué, vale? Donde é un estudo que se fai con varias persoas e con grupos de discusión realmente, pois xente de diferente tipo, diferente comunidade, profesión, diferentes niveis ou registros lingüísticos, xente de todo tipo. Vale, entón, toda esta xente de todo tipo pois reuniuse un pouco para falar do galego, non? Pois algúns pois teñen os seus prexuizos, pois para que me sirve fora de aquí, fora de Galicia, para o galego solamente vale para falar as vacas, porque teño que falalo, ninguén me pode obligar, todo este tipo de cousas, vale, cousas que están aí, prexuizos que hai, non? Ou o galego solamente o falan os de monte ou os nacionalistas, entón, pois, partimos sempre de prexuizos. Ben, pois este libro trata de falar de todos eses prexuizos e trata de discutir, non? Neses grupos de discusión sobre todos eses prexuizos. Ben, son prexuizos que están na rúa e que o vemos día a día, non? E que o vemos incluso dentro da política. Entón, pois, por eso, sempre está de actualidade. Ben, aínda que non é actualidade 100% e non é importante agora, xa dixen, temos que falar dil e temos que reflexionar sobre iso. Vale. Ben, ese é o segundo libro. Logo, hai outro terceiro libro, ben, que é o que vos dixen eu, que pode contrastar un pouco o que fala sobre os conceptos de bilingüismo, lereivos un cachiño aquí, que tamén pode falar de esos conceptos de normalización e normativización, que este libro, A razón do galego, apelo á cidadanía, ben, é un estudo, pois, bueno, de por que sí o galego, non? Estas cousas que ainda seguimos pensando por que sí, por que non, como chega aquí, fora, bueno, un pouquiño a importancia que ten o galego pois en todos os ámbitos de comunicación. Entón, pois, eso é importante, aínda que pensedes que non importa para nada, que fora de aquí pois non interesa en absoluto, sí que interesa, sí que é importante, porque todas as linguas, como vos dixen, son mundo. Todas as linguas entenden os mundos da súa maneira, coa súa cultura. A chuvia en Galicia ten moitas formas de chamarla, a neve en Finlandia tamén, o sol é moi importante na Península Ibérica, aquí non, entón pois daí saen refráns, saen formas de comunicarse, saen estructuras sintácticas que son importantes socialmente, non? Para a comunidade, e iso é o máis importante de todo, vale? É o que máis nos interesa sobre unha lingua e o que máis nos interesa sobre esa forma de comunicarnos, esa forma de chegar ao mundo, porque nós chegamos ao mundo e a nosa lingua sirve para chegar ao mundo igual que a nosa música, que a nosa cultura, cos nosos bosques, que a nosa natureza, iso chega ao mundo, non? Entón a nosa forma de ver esa natureza, ese mundo, pois é importante, o idioma é parte de esa importancia, vale? Polo tanto, creo que debemos valoralo. Entón, dentro deste libro hai varias cousas que comenta, non? Varios conceptos que se falan del, bueno, fala evidentemente do concepto de bilingüismo,
que vos vou ler aquí un pedaciño, non? Que di, na década dos 70 do século pasado, a situación sociolingüística de Galicia podía caracterizarse sumariamente con dous termos: diglosia e sustitución lingüística. Diglosia e sustitución lingüística. Algo que agora sigue. Agora estamos... antes falábamos de diglosia e sustitución, non? Levamos en conflito moitos, podemos dicir, séculos, vale? Pero actualmente estamos nun proceso de asimilación, vale? Polo tanto, temos que pensar niso. Sigue. O primeiro empregábase en oposición polémica ao termo bilingüismo, pois este considerase impreciso e mesmo enganoso na medida en que poida dar a impresión de que o galego e o castelán se atopan equiparados nunha situación de igualdade. Ben, iso é o único problema que temos co concepto de bilingüismo en Galicia. Non somos seres bilingües. Por que? Porque non estamos en pé de igualdade. Non hai dúas linguas iguais. Non teñen esas linguas, non están nese sentido agora mismo nunha situación de igualdade a todos os niveis. Sigue sen estar. Parece que sí, parece que como se introduciu na escola, como hai unha canle de televisión, bueno, dúas, disculpai, como hai un xornal, gracias a Deus, un xornal novo que se chama Nós, que é interesante que o usemos como ferramenta para ver como se escribe en galego realmente, vale? Eso é importante. A pesar de todo iso, non estamos nunha situación de igualdade. Nunca. Nunca os tivemos ni nunca os estaremos, pois porque hai moitos ámbitos sociais administrativos nos que é difícil conseguir iso, ¿no? Conseguir ese tipo de información e de papéis en galego. Incluso as empresas, ás veces, pois, neganse, son empresas privadas e teñen dereito a faelo. Non llevamos a dicir nada, pero é interesante saber as consecuencias, non, que teñen diferentes anuncios, non? Non vamos falar do famoso coche que hai na actualidade, non? Ou unha última colonia que se acaba de sacar Ralph Lauren, que bueno, que claro, que a nosa comunidade entende como chambonadas ou como bromas, que eso é o problema do que é unha realidade lingüística, vale? Entón, pois, claro, nós temos ese tipo de palabras, claro, cando se usan desde alguén estranxeiro que non ten coñecemento da sociedade onde, ou da a empresa estranxeira onde, que non ten coñecemento desa sociedade onde se vai erradicar, pois claro, provocan estes problemas de comunicación que ao final acaban sendo chistes bastante graciosos que vos recomendo que botedes un ollo, non? O da colonia Ralph Lauren, se tendes tempo, non? A nova que sacou neste Nadal é o famoso coche de Hyundai, que é bastante gracioso. Ben, iso é o que provoca, pois, o tema do bilingüismo. A parte diso, tamén hai outros conceptos interesantes dos que fala, que o de sustitución lingüística, diglosia, todos esos conceptos, non? A parte tamén é interesante porque vamos falar de normalización lingüística, normativización, e varios conceptos que se tocan todos neste libro que poderemos seguir vendo. Por lo tanto, outro libro máis, non vos quero atirar de libro, simplemente que vexades cousiñas, que o que vos interese, debatir do que queirades de todo o que vos estou propondo e de todo o que vos estou deixando, porque penso que o máis importante é propor, non hai outra cousa, é o interesante. Ben, por outro lado, vamos falar a nivel xeral, non, do que con outro libro, vamos seguir vendo un pouquiño lingüística, vale, sociolingüística, disculpai, e nisto pareceume interesante tocar un libro importante, non, que fala das mortes das linguas, non? Digámoslo así, non? A morte das linguas, a morte dunha cultura, a morte dunha sociedade como tal, porque é importante, non? Entón, o libro sírvenos para falar de outro concepto que se chama o concepto de ecoloxía lingüística, que é moi parecido ao concepto de ecoloxía, igual que se todos queremos salvar pois animais, que me parece moi interesante e importantísimo, non? O recoñecemento das especies e intentar salvar especies, porque ao final as especies que hai no planeta pois teñen un porqué,
e sirven un pouco para equilibrar, non? Entón, o tema das linguas está en concepto, e saiu pois, ese concepto de ecoloxía lingüística que trata moi ben David Crystal ao longo do libro, vale? David Crystal pois trata isto, e podedes ler cousas importante, no? Porque por que nos debería importar? Pois bueno, pois porque as linguas expresan identidades, son depositarias de historia, contribúen ao coñecemento humano, etcétera, etcétera, non? Todo eso, eses conceptos que nos pensamos, non? Que é a morte dunha lingua, por que morren as linguas, por onde comezar para evitar esta morte das linguas, pois é sempre importante, non? Sabedes que hai moitísimas linguas no planeta, que somos é moi raro atopar un estado monolingüe, prácticamente imposible, e eses poucos estados monolingües sempre terán algunha pequena comunidade que fala outra cousa particular ou diferente. Entón, pois iso é o máis interesante. Non vamos a parar aquí a ver como a maioría dos estados, e sobre todo os estados que levan ou que teñen moito máis tempo, enfocan as linguas, non? Como as tratan, podíamos falar dos exemplos de Francia, España, Italia, non? Incluso ahora meternos nos exemplos de Estados Unidos e Canadá, non? Como actúa Francia no Canadá ou como actúa Francia no seu propio territorio, non? Como Francia silencia as minorías e logo solicita que a súa minoría francófona sexa, pois, tratada ben, non? Que é o máis normal, pero claro, non podes intentar pois martirizar no teu país as minorías lingüísticas e logo tentar nun país como no Canadá pois defender a túa lingua, non? Por iso da incongruencia, non? O mesmo pasa nos Estados Unidos, recientemente entre o castelán e o inglés, non? Esa minoría maioría que se está convertindo en Estados Unidos latina, non? Que chega ali co castelán, entón está empezando a crear conflictos lingüísticos serios, non? Xente que agrede simplemente porque esa xente está falando en castelán no medio da rúa. Entón son cousas que temos que aprender sobre o que son verdadeiramente os conflictos. A xente busca conflictos onde non os hai, pero as linguas sempre crearon conflictos, por desgracia. Entón, temos que tratalos dun xeito obxectivo e dun xeito verdadeiro. Antes, houve outros conflictos, cando chegou o castelán a Latinoamérica, pois tivo que convivir pois co guaraní, co quechua, co aimara, coas linguas amerindias, en xeral, tivo que convivir con moitas que as foi, non as levou por diante 100%, pero bueno, sí que as foi relegando a un segundo ou terceiro plano, aínda que, bueno, en Paraguai todo o mundo fala guaraní, o quechua tamén sigue sendo unha lingua, moi importante. Entón, todas esas cousas non nos vamos a parar aí nelas, pero sí penso que son importantes que as vexamos dende o concepto de sociolingüística e o concepto de, pois, centrándonos no galego a partir de 1975, que outros exemplos hai de outras linguas noutros países, noutras comunidades dentro da propia Europa, que intentedes buscar, por exemplo, casos en Italia, casos en Francia, casos en Alemania, cousas interesantes, non? Que son importantes, non? En Bélxica, flamengos contra os franceses, a zona da Valonia, no norte de Francia, a Bretaña francesa, os corsos, bueno, iso é importante que o saibades e que o recoñezades, porque os territorios administrativos non son os territorios lingüísticos, vale? As isoglosas que se fixeron ou que existen, que marcan as administracións, as liñas que marcan as administracións non son as isoglosas lingüísticas, que podemos falar delas. Non son. Entón, por iso, quero que pensedes sobre iso, que vos quedes información en Europa sobre as diversas linguas que hai, o que vos chame a atención, pois coller e dicirme, veña, isto sí que me chama a atención, a min pareceme que tal, pareceme...
pareceme ben, non me parece ben, creo que había que traballar do outro xeito. Pensade, falei onte no avellentamento demográfico e da economía. As linguas, económicamente, ás veces, pois podemos dicir que son un gasto. Entón, por iso crean problemas. Entre outras partes, non son rendibles económicamente sobre as grandes linguas que necesitan estudos, tipo inglés, tipo castelán, ahora nestes momentos, porque, bueno, pues sabedes, teñen o Instituto Cervantes, por exemplo, en Alemania o Goethe, a Alianza Francesa en Francia, pois, ou o Instituto Camões en Portugal, que intentan dar estudos desa lingua e con iso, pois, bueno, consiguen facer cursos e consiguen ter un rendemento económico. Por iso, o estudo de español no estranxeiro, do castelán no estranxeiro, o estudo do portugués no estranxeiro, do inglés, pois é moi importante porque sirve como unha recepción económica en parte pro país, polo tanto xa ese tipo de linguas, sobre todo as grandes, pois convírtense pois ao final nun beneficio, pero as que son linguas, pois podemos dicir minorizadas, xa falaremos outro día do que é minorizada e do que é minoritaria, supoño que xa vos lo contarían, pero non vamos a deternos agora neses dous conceptos. As linguas que son minorizadas no seu territorio, é dicir, que non se usan en todos os niveis. Entón, pois esas linguas pois non teñen esa difusión, nin teñen esas posibilidades de difusión, pois porque non se consideran interesantes ou porque non se consideran rendibles. Vale? Moitas veces a xente diche, non, é que o galego non me vale para traballar. Bueno, depende. Se che toca ir a Portugal de médico, como foron moitos, ou enfermeiros, como foron moitos, pode che valer. Como inicio, porque temos que dicir que lingüísticamente, inda que nos parecemos, inda que somos a mesma lingua e a mesma somos a mesma raíz lingüística, evidentemente hai diferencias, sobre todo diferencias orais, dende hai moito tempo, non? Entón, xa outra cousa que xa falaremos máis adiante. Entón, penso que sería interesante que reflexionedes sobre todas estas cousas, vale? Reflexionedes sobre termos de os seus conceptos de bilingüismo, de diglosia, sustitución, asimilación, todas esas cousas, que reflexionedes sobre as linguas que hai en Europa, como se comportan os estados con multilingüismo dentro de Europa, que vexades casos, eso é importante. E creo que sería o máis necesario para seguir un pouco falando destes termos de sociolingüística. Ben, pois nada, despois de falar disto, vale, o tema 6, o galego a partir de 1975, sería interesante que seguiramos vendo outro tipo de lecturas. Un pouco, vou vos ir deixando lecturas porque ides ter moitísimo tempo. É o que ten, vale? Moitísimo tempo. Vou vos dar moitísimas opcións. Iremos, co paso dos días, vendo literatura un pouquiño e tal, pero vou vos dar moitísimas opcións para ler, porque creo que é importante. Xo dixen, o ler lévanos a mundo, danos coñecemento, chegamos a sitios ou fainos imaginar sitios os que pois nunca o mellor chegaremos ou non pensamos que existen, non? Entón, pois, eses libros evádenos en gran parte dunha realidade que estamos vivindo, que é unha realidade pois de confinamento, unha realidade complicada. Entón, pois iso, a lectura, moi importante. Por favor, non deixedes de ler e non deixedes de escribir. Vale? Necesito escritos. Vou levar tempo, pero tendesmos que enviar. Eu quero corrixir cousas e quero que me enviedes escritos. É o único que necesito. Neste momento non vos vou romper a cabeza con temas gramaticais. Os temas gramaticais vou nos ver unha escrita e vou volos corrixir. Se queredes practicar algunha cousa, a colocación do pronome, o te, o che, que non vos quero reventar a cabeza, tendes unha páxina que creo que xa dixen onte, que é ogalego.eu. Aí aparecen 1000 exercicios autocorrexidos,
vale? Que podedes corrixir, home, hai cousas que diredes, e por que así? Home, ás veces explícache por que así, pero calquera dúbida nese aspecto decidesme, pois mira, tal exercicio que fixen do galego.eu, tal frase, tal non sei que, por que así? Explícase sen ningún tipo de problema, vale? Pero, dende o meu punto de vista, igual que vos dixen que fixerades tema 4, 5, 6, 7, vale? Xa vos dixen no primeiro vídeo, foi un erro. Levo pensando estes días como chegar e como eh, abordar todo este tema, non? Entón, esa dificultade que tendes, porque ainda por riba de estar pechados, pois ese pecho pode provocar ansiedade, que nos vos enviemos moitísimas tarefas, que vos sobredimensionemos todo o traballo que hai que faer, pois vai vos provocar aínda máis problemas. Polo tanto, penso que debemos tratar os temas doutro xeito, penso que debo enfocar todo doutro xeito, polo tanto, pois o máis importante para min é que teñades bibliografía para traballar sobre diversos temas. Enfocamos o tema de sociolingüística. Calquera dúbida do que acabo de falar, por favor, poñede en común, somos unha comunidade, xo dixen onte, e esa comunidade fálase. Por lo tanto, escoitovos en todo o que sexa, tendes estes minutiños, 40, no que vos falo dos diversos temas que quero que abordedes e que quero que reflexionedes, e a partir deles, pois, poñelos en común. Primeiro, o de onte. Quero cousas do que vos enviei onte. E a partir deste fin de semana, o próximo luns, pois quero empezo a querer elementos disto. Sei que tendes outras materias, sei que tendes que traballar outras cousas, vale? Pero quero darlle outro enfoque. Por certo, Eduardo Blanco Amor, vou facer aquí un pequeno input, era o que tiñamos que ver tamén do tema 5. Ben, hai unha película da Esmorga, vale? Non me gusta a película da Esmorga porque é un pouquiño exagerada. A obra é espectacular. O que é moi interesante da Esmorga é que representa un pouco as zonas de Ourense, non? Por onde se fixo iso, máis ou menos fielmente, podémoslo dicir, non? Tamén hai unha obra de teatro que vos pode explicar iso, pero nunca van a ser o libro. Polo tanto, sería interesante que contrastarades o libro con iso. Sei que non é un libro de lectura obligatoria, que tivemos que ler os Biosbardos, outro libro de Eduardo Blanco Amor, pero sí, por favor, se vamos falar diso, sería interesante que teñades inicialmente un concepto da esmorga e de todo o que significa esmorga, vale? A esmorga significa moitísimas cousas, entón todo iso temos que telo, vale? Ben, xa non vos quero dar moito máis a lata por hoxe, simplemente quería comentarvos e introducirvos este tema de sociolingüística e outras lecturas. Son un pouco pesado, non? Insisto, hai moito tempo, vale? Entón, deixade un pouco o trebello, deixade un pouco o aparatiño, vale? Deixade un pouco, por favor. Aparte de centrarvos no que tendes ao lado, abrazar un pouco o que tendes ao lado, e cando falo de abrazar non falo de abrazar, tal, falo de abrazar coas palabras, vale? Abrazar escoitando, abrazar acompañando, vale? Iso é o máis importante. Isto pode non servir, iba a decir, é un experimento para saber como poden cambiar as formas de comunicación entre as persoas. Sí, pode ser, pero non é ningún experimento, é algo que temos que vivir, que seremos historia e que aprenderán os nosos netos nun futuro, que vai ser este tempo histórico, non? Este inicio de primeiro cuarto de século é espectacular. Entón, pois, que saibades que na historia vai ser estudado con moito detemento nun futuro. Polo tanto, sabedes que somos historia viva. Polo tanto,
esa historia transmítese. Por lo tanto, como sociedade, temos que saber o que vamos transmitir a historia e que aprendizaxe podemos deixar do que estamos facendo agora. Vale? Eu teño as miñas apreciacións, pero reflexionade tamén sobre iso. Que aprendizaxe estamos dando neste primeiro cuarto de século histórico como sociedade, como comunidade de España dentro do mundo? Vale? E Galicia tamén en particular. Vale? Ben, obras. O que podemos dicir hoxe que lecturas vos recomendo, aparte do que xa dixen, que só estou sendo un pensado, e que vos podedes elixir. Bueno, teño dous libros, un máis viral, podemos dicir, e outro non tan viral, pero que me parece moi interesante porque podemos comparalo tamén cunha serie televisiva. Os dous teñen un non, pero un ten serie televisiva e o outro, depende de como leas, pode haber un certo coñecemento ou un certo paralelismo cunha serie de televisión. Por lo tanto, eu penso que esta obra, que ten unha serie que se acabou, Vivir sen permiso, ides dicirme é que para cuarto da ESO é un tema tal. É un tema que tendes que ver. Sodes adolescentes, todos os días vos chegan charlas de drogas, todos os días vos chegan charlas sobre que teñades cuidado, todos os días chegan estas explicacións. Por lo tanto, libros como este, libros moi paisaxísticos, un libro escrito perfectamente, son pequenos contos que enlazan toda a historia, vale? Por certo, a serie non ten nada que ver co libro, o sea, ten que ver, pero nunha porcentaxe ínfima. Bueno, sabedes que gran parte dos guións basanse en pasarse ás veces o que se di no libro, pois, bueno, polo arco de triunfo, digámolo claramente. Entón, pois, recoméndovos Vivir sen permiso, o libro de Manolo Rivas, porque creo que pode nos servir un pouco para falar da sociedade, non? Da sociedade galega en xeral, e tamén un pouquiño do Vigo, non? En particular. De Vigo tamén podemos ter un libro moi parecido, non? Que nos pode valer, que fala sobre os anos 70 e sobre os anos 80, que me parece bastante interesante. Non o trouxen, pero mañán podo volo traer para que vexades, non? É un libro de Francisco Castro, o director actual de Xerais, que se titula Xeración Perdida, non? Fala un pouco dese Vigo dos 70, dese Vigo dos 80, que seguramente os vosos pais o coñecerán, e vos poderán falar del, non? Un Vigo, pois, cunha sociedade como podemos ter agora, non? Onde, pois, bueno, o mundo, pois, das drogas, do sofrimento, morte, destrucción, pois, saiu, non? Diso. Entón, pois creo que ese libro de Francisco Castro, Xeración Perdida, xunta a Vivir sen permiso, de Manolo Rivas, dixen primeiro Vivir sen permiso porque é o máis común debido ao tirón da serie, pois pareceme interesante. E por último, hai un libro que non sei, pareceume espectacular. Creo que non tivo moita difusión, non sei se o venderon moito, pero aparte de estar moi ben redactado, moi ben escrito, trata unha historia magnífica, chamase ou titulase a Noite do Corvo. Por que vos traio a el? Porque está cheo de mitos, cheo de lendas, cheo de misterio, cheo de bueno, un asasinato nun sitio específico, cheo de pois de que de xente que domina o sitio simplemente pola súa influencia, pola súa capacidade económica, non? Xente que se cree que está por riba das leis, non? Xente que se cree que son eles os importantes e ninguén máis, o resto simplemente son súbditos. Entón, é un libro
iso, que fala dunha zona moi recluída nunha illa onde hai unha serie de mortes e unha illa onde ninguén quere ir simplemente porque ten unhas leis propias, non? Unha cousa parecida a Néboa, non? Esta serie que están botando na primeira, non? Que trata unha cousa bastante parecida, que creo que este libro sería interesante para que lle botedes un ollo entre todos, vale? É outra recomendación literaria das que fago hoxe, literaria, vale? Estas dúas son recomendacións literarias, ben? O resto son documentacións ensaísticas para estudo, vale? Hai algunhas que son universitarias, polo tanto van ter a súa dificultade. Recomendo vos esos conceptos que vos din, os conceptos de bilingüismo, diglosia, sustitución lingüística, asimilación lingüística, comunidade de fala, todos esos conceptos, vale? Normalización, normativización, todas esas cousas sí son importantes. O resto, pois bueno, que aparezan nos libros tampouco son tantos. Ecoloxía lingüística, perdón, que me esquecía. Interesante que busquedes en Europa todo tipo de linguas que hai por estados, que vallades sobre todo os estados máis importantes e que vexades cales son as linguas que hai dentro deses estados e como esas linguas están legalmente, non? Sería interesante un pouco para debatir e ver que vos parece e que incluso que propoñades vos esas ideas en futuros vídeos para que eu fale deles e para que os comentemos todos. Ben, pois nada, deixo vos por hoxe, o próximo día intentarei introducir algo literario que sexa un pouco, vamos a intentar ser un pouco máis divertidos, un pouco máis ensinar outras cousas, presentalas, intentar poñer aquí un proxector para que vexades outras cousas, non? E iso, vamos a introducir un pouco de literatura, vamos a ver se podemos tamén ler algo de poesía, recitar, disfrutar un pouquiño con iso, con poesía, coa tradición oral, podemos facer moitas cousas, xa falaremos, seguramente xa vos falaran pois de regueifas e de mil cousas, incluso do rap, todo iso podémolo facer, pero polo momento vámonos dedicar a todo isto e bueno, veremos algo de literatura e nada, propostas, o que vos me digades e o que queirades traballar. Veña, pois nada, espero que vos vaya ben, quero eses escritos, vale? Quero eses escritos no mail anxobea con b anxobea@edu.xunta.es, vale? Aí quero os vosos escritos, os vosos traballos e nada, o próximo día pois vémonos, vale? Saúdos.